económica, seguridade privada, calcúlase que son en total 800 membros que cuidaron, están cuidando e cuidarán o remate do partido, de que todo transcurra sen ningún tipo de incidentes. Hai aproximadamente uns 200 membros do grupo radical do Real Madrid, dos Ultrasur, que están situados na parte máis alta do estadio, en riba da portería, que verán á dereita, segundo as imaxes na transmisión, están absolutamente controlados polos efectivos policiais. Polo demais, peñas pois do Fútbol Club Barcelona de moitísimos puntos do territorio español, mesmo de Francia, onde o Fútbol Club Barcelona ten algunhas peñas, e tamén afeccionados do Real Madrid, moitísimos dos que hai aquí en Cataluña. Lembren que o Real Madrid, igual que o Fútbol Club Barcelona en Madrid, ten aquí en Cataluña multitude de seguidores que hoxe están aquí buscando que o Real Madrid deixe sentenciada prácticamente a Liga 96-97. Falaballes antes das estatísticas que recentemente son bastante favorables ao Barcelona, mentre vemos a Pascual Maragall, o alcalde de Barcelona, que tampouco se quere perder esta importante cita. Dicíalles, nos últimos 13 partidos o Real Madrid aquí tan só sacou 2 empates, a 0 e a 1, temporadas 88-89 e 91-92. En nas 3 últimas temporadas o Real Madrid non conseguiu marcar aquí no Camp Nou. Dos 66 enfrontamentos en Barcelona, en 39 ocasións gañou o Barcelona, en 16 o Real Madrid. O resultado máis repetido é o 2-1 para o Barcelona. Nestas 66 ocasións produciuse en 8 veces. O ano pasado, na temporada pasada, o Barcelona vencera por 3-0, 2 goles de Codro, un de Figo. Daquela estaban nos banquiños do Camp Nou, estaban Cruyff no Barcelona e Arsène Iglesias no Real Madrid. Se hoxe o Barcelona gaña, situaríase a 5 puntos do líder, o Real Madrid, que tan só perdeu un partido na presente temporada, foi en Vallecas fronte ao Rayo Vallecano. E se gaña o Real Madrid, xa a distancia sería prácticamente insalvable. Serían 11 puntos a prol do Real Madrid, e aí xa entrarían as opcións para a segunda praza para Deportivo e Betis, que están a 3 puntos do Fútbol Club Barcelona. É unha xornada que ten puntos de interés relevantes. Lembren, os representantes galegos xogarán entre mañá e o vindeiro luns, partidos moi importantes. O único que xogará na casa vai ser o Compostela, recibirá mañá o Rayo Vallecano en San Lázaro. O Celta xogará tamén mañá no Molinón fronte ao Sporting, un partido para cadar a tranquilidade definitiva do conxunto que adestra Santos. E o Deportivo xogará o luns a partir das 9:30 en Mestalla fronte ao Valencia. Aí teñen a chegada de José Luis Núñez. Xa ven que como se soe dicir, o famoso comentario popular de que o cortés non quita o valiente, porque José Luis Núñez e Lorenzo Sanz, que durante toda a semana estiveron dándose e lanzándose furibundos ataques, agora son tan amigos. E aí está un vello coñecido dos afeccionados, sobre todo do Fútbol Club Barcelona, o que fora presidente, Agustín Montal. El fora o predecesor de José Luis Núñez como presidente do Fútbol Club Barcelona. Vais enchendo paulatinamente o Camp Nou, o ambiente sensacional, o ambiente dos acontecementos excepcionais. A afección do Barcelona ten preparado un deses mosaicos xigantescos que van lucir cando saian o terreo de xogo os homes do Fútbol Club Barcelona, e cando posteriormente se entone o himno do conxunto catalán. E os organizadores teñen previsto tamén ese mosaico cada vez que o Barcelona marque un gol hoxe aquí fronte ao Real Madrid. Hai que ter en conta tamén algún detalle paralelo ao que é o partido, como son os cartóns amarelos, porque hai 3 xogadores por equipo apercibidos, ameazados de sanción. Ademais, no que se refire ao Barcelona, importante o detalle, porque o Barcelona será o próximo rival do Celta en Balaídos na xornada 38. O Barcelona ten ameazados, apercibidos de suspensión, a Ferrer, a De la Peña e a Stoikov. Se hoxe poderían xogar. O Real Madrid ten a Roberto Carlos, a Fernando Redondo e a Mijatovic. Todos eles homes moi importantes, tanto para Robson como para Fabio Capello. Aí teñen os xogadores suplentes do Fútbol Club Barcelona. Un Stoikov que xogou o partido do pasado luns en Almendralexo fronte ao Extremadura. Hoxe vai estar no banquiño inicialmente. E sae o Real Madrid o terreo de xogo do Camp Nou, recibido
como suele ser habitual, unha gran pita, con enormes abucheos por parte do público asistente, salvo, repito, eses centos de afeccionados madridistas que hoxe están aquí no Camp Nou. Moi poucos procedentes de Madrid, unha maioría dos que proceden de localidades catalanas. Veremos o recibimento ao Fútbol Club de Barcelona, repito, con ese mosaico gigantesco que se aluce agora á esquerda na grada norte do Camp Nou. Impresionante o recibimento para o conxunto de Bobby Robson. Aí teñen no fondo desa parte que estará á esquerda das imaxes ao longo da transmisión ese gigantesco mosaico azul e grana do Camp Nou. En homenaxe ao equipo de Robson, que en só 4 días pode ter a opción de conseguir un título europeo, a Recopa, e de ter posibilidades amplas na Liga, ou máis amplas do que son agora, ou ben de afundirse, de perder definitivamente a Liga e perder a Recopa o vindeiro mércores fronte ao Paris Saint-Germain. Como lles comentaba anteriormente, a meteoroloxía espléndida en Barcelona, unha temperatura moi agradable e o terreo de xogo está perfecto. Excelentes condicións as do campo de xogo do Camp Nou. E agora o mosaico convírtese nas cores da bandeira catalana, nas cores amarela e vermella. É un sensacional ambiente que se vive no Camp Nou, igual que se vivira no Santiago Bernabéu no partido da primeira volta. Un partido decisivo entre os dous grandes do fútbol español, o clásico entre clásicos. Un partido que esgota sempre todos os calificativos e todas as definicións. O que si é unha incógnita é como pode responder, ademais, en medio deste ambiente tremendo, o colexado. O canario Rodríguez Martel, que non é un home dos mellor situados en canto a puntuación arbitral nesta temporada, mesmo se especula con que poida descender a segunda o remate desta liga. E para moitos árbitros e técnicos especialistas pode ser un partido que lle veña ancho ao colexado canario. Bueno, agardemos que el non estropee o que é unha gran festa do fútbol, a marxe do partido en sí e das cores de cada un e dos afeccionados, pero Rodríguez Martel ten diante de sí unha tremenda, enorme responsabilidade. Lembrolles vai estar asistido por Jiménez Hidalgo, por Mendoza Castellano. Este ano pitoulle o Real Madrid o partido no Bernabéu fronte ao Betis, empate a 2 goles. E o Barcelona aquí no Camp Nou, o partido Barcelona-Real Sociedade, 3-2, gañara o conxunto catalán. O Barcelona sempre lle pitou partidos aquí no Camp Nou. Dos 5 partidos, o Barcelona gañou 3, empatou en 2 ocasións. Empatar ao Sporting na 91-92, empatar ao Celta na 94-95 a 1 gol. E o Real Madrid fora pitoulle nunha soa ocasión na Liga 92-93, con victoria en Burgos do Madrid, aquela por 2-1. Todo disposto, pois, apréstense a seguir na televisión de Galicia este apaixonante encontro Barcelona-Real Madrid da xornada 37 na Liga en Primeira División. Absolutamente ateigado de público o Camp Nou, 120.000 afeccionados enchen as bancadas do recinto barcelonista. Primeiro balón en xogo que controla o Real Madrid. Aí está Fernando Hierro. Combinación con Víctor. O envío de Víctor para Zucker. Zucker a dereita, desviou a Belardo. E recupera de novo para o Madrid Seedorf. Tocou Luis Figo. Aí saque de banda para o conxunto de Fabio Capello. Enviou Panucci. Corta Sergi. O balón chega de la Peña. Tocou Panucci, saque para o Barcelona. Unha das grandes preocupacións para Fabio Capello para o partido de hoxe é anular a distribución de xogo que fan no centro do campo do Barcelona Guardiola e Iván de la Peña. Xoga o conxunto local. Aí está Luis Enrique. Ronaldo. Tocou Alcorta. Balón para o Madrid. Aí está Seedorf. O envío cara a posición de Mijatovic. Aí Bahía. Con apuros. E non puido evitar o saque de banda Sergi Barjuan. Balón para o Real Madrid.
Cando chegamos ao minuto e medio de partido desta primeira metade no Camp Nou, 0-0 entre Barcelona e Real Madrid. Sacou Panucci para Mijatovic. Mijatovic envía atrás, interceptou Figo. Outra vez Mijatovic, a pelota chega a Seedorf. Seedorf con Redondo, Roberto Carlos, moi abucheado. Seguramente cada vez que toca a pelota brasileiro, Roberto Carlos vai ser asubiado masivamente no Camp Nou. Aquí lémbranse aquelas, creo que desafortunadas declaracións de Roberto Carlos cando dixo que Barcelona era a cidade máis racista de España. E non lle perdoan. Enviou Roberto Carlos, tocou Zucker. Enviou agora Giovanni. E controla tranquilamente Hierro. Xoga con Panucci. Panucci envía en profundidade cara a posición de Zucker. Hai falta a favor do Madrid. Indica falta de Nadal. Rodríguez Martel. Os 2 minutos e medio da primeira metade. Estaban protestando os xogadores do Barcelona o colexiado canario. Esa falta perigosa aproximadamente a uns 7-8 metros da frontal da área. El lanzamento a prol do Real Madrid. Pode facelo directamente Fernando Hierro. Están todos os xogadores do Barcelona en posicións defensivas. Mesmo Ronaldo está atrás o borde da área. A falta indirecta. Tira Hierro, o balón na barreira. Chega Roberto Carlos. E o desvío foi de Abelardo. De novo control do Madrid. Seedorf. Non pode chegar Víctor. Hai saque de banda para o Barcelona. O partido comeza con enormes precaucións defensivas. Ao longo da temporada, se hai que facer unha valoración xeral, hai que eloxar sobre todo do Madrid a seguridade defensiva, a gran disciplina táctica do equipo. E mentres do Barcelona, pois, máis que nada, quizáis a inspiración individual de algúns homes que están sendo decisivos para que Barcelona siga nos postos altos. Xogou Ferrer con Nadal. Interceptaba Zucker, pero chega rápido Ferrer e volve a enviar para Nadal. Guardiola con De la Peña. Aí sai a taponalo Seedorf. Figo perdeu diante de Hierro. Hai falta do capitán do Real Madrid. Enviou De la Peña para Sergi. Figo. O corte de Rafael Alcorta. Aí chega Sergi. Sergi atrás para Abelardo. Nadal con Ferrer. En campo do Madrid Ferrer. Segue o lateral, envía a dereita. O centro de Giovanni. Ilner. Despexou o guardameta alemán do Madrid con apuros. O balón recibe o Sergi. Figo. De la Peña. O envío de la Peña para Ronaldo. Pero anticípase despois Roberto Carlos. Rapidísimo como sempre o lateral do Madrid. Redondo. Recupera de la Peña. Aí está Figo. Lanzamento de Figo. Interceptou perfectamente Hierro. Xoga Nadal. Intensísimo o partido nestes primeiros minutos. Dous equipos que colectivamente andan ben e que individualmente, pois, que se vai dicir? Teñen xogadores que por sí mesmos son capaces de romper, de desequilibrar un partido en calquera momento. Imos chegar ao minuto 6 da primeira parte. Barcelona 0, Real Madrid 0 no Camp Nou. Sacou Ilner. Tocou Abelardo. O balón vai cara a posición de Raúl. Pero chegou máis rápido que a él Luis Enrique. Guardiola. Luis Enrique. Ferrer. Nadal. Sergi. Ahí está De la Peña.
O balón para Ronaldo. Ronaldo con Alcorta, tocou o central do Madrid limpamente. Pelota para Roberto Carlos, que mandaba cara a posición de Raúl, pero ten vantaxe Nadal. Guardiola. Envío de Guardiola, toca Figo. Aí chega de la Peña. Sergi, envío ao centro, desviou Alcorta. O balón para Víctor, perseguido por Guardiola. Continúa Víctor, que venceía o centrocampista do Madrid. Houbo falta de Sergi, indicada por Rodríguez Martel. Bueno, pois a gran clave, sobre todo neste primeiro tempo, vai ser a pelexa no centro do campo. Observamos que Seedorf está preocupado sobre todo de tapar a Iván de la Peña, mentres pola outra zona de Guardiola ocúpanse entre Raúl e Fernando Redondo. Cando vai sacar a falta o Madrid por medio de Roberto Carlos. Están 4 xogadores do equipo madridista dentro da área. Están Panucci, Mijatovic, Zucker e Raúl. Lanza Roberto Carlos. E para Víctor Baía. Sacou Baía para Sergi. Aí está de la Peña. Bueno, destes minutos que levamos, 8 da primeira metade. A opción máis importante, o balón que sacou Ilner con apuros no minuto 5. E hai córner, estañe reclamando falta os homes do Barcelona, Rodríguez Martel. E hai problemas entre os xogadores dos dos equipos nesa zona dentro da área. O enfrontamento de Iván de la Peña, de Fernando Hierro. A ver se temos a ocasión de ver a xogada repetida. Na penetración de Giovanni. A esta acción. E a entrada de Roberto Carlos. Están caendo obxetos dentro da área do Madrid. Mentres observen o enfrontamento de Hierro con de la Peña. Rodríguez Martel opta pola diplomacia. Non hai amoestacións para ninguén. É o máis importante, que o partido non se vaya por cauces extradeportivos, e que o que saia perdendo sexa o espectáculo e o fútbol en sí. Mentres vemos a repetición dese envío de Roberto Carlos anterior. Faino con intencionalidade, buscando a chegada de Mijatovic e de Zucker, pero a acción non tivo consecuencias. Pero sí pode ter consecuencias a xogada anterior para Giovanni, que vai ser retirado na padiola mecánica fora do Camp Nou. Quédase momentaneamente con 10 xogadores o Fútbol Club Barcelona. Bueno, pois a partir de agora os abucheos para Roberto Carlos seguramente se van a incrementar. Lanzou o córner Guardiola, despexou Panucci, toca Ferrer. Recibe Figo. Trata de organizarse defensivamente o Madrid. Nadal. Fai o recorte. Centra Nadal. Corta perfectamente Panucci. E logo manda fora Víctor. Centra Iván de la Peña. O cabezazo a cargo de Abelardo. Sen problemas para Bodo Illner. Aí está a repetición da xogada co centro de la Peña, pero acción sen consecuencias. Envía Víctor para Seedorf. Seedorf atrás a Panucci. Fernando Hierro. Hierro con Seedorf. Aí está Mijatovic. Perdeu Mijatovic diante de Abelardo. Pelota para de la Peña. Ronaldo. Corta Redondo. E non puede evitar o saque de banda Víctor. Estás observando a un Madrid tremendamente disciplinado, igual que está sucedendo ao longo de toda a temporada no aspecto defensivo. Lembren, o Madrid é o segundo equipo menos goleado despois do Deportivo. Leva tan só 29 goles encaixados en 36 partidos.
O Barcelona leva 44. O Barcelona por contra é máis goleador que o Madrid. Leva 91 por 76 do equipo de Capello. Hai falta favorable ao Fútbol Club Barcelona e parece que Giovanni xa se reincorpora ao partido sen problemas, foi o que recibiu esa falta anterior. Está completamente restablecido o brasileiro, que recibiu a falta de Redondo. O saque para Guardiola. Envía Guardiola dentro da área. Tocou Panucci. Houbo falta de Abelardo. Falta de Abelardo a Panucci. Pois Giovanni non está ben, acaba de solicitar o cambio a Bobby Robson. Acaba de solicitar o cambio Giovanni ao banquiño do Barcelona. E prepárase Popescu para entrar. Está saindo Popescu a facer exercicios. Cando, atención, xogada perigosa do Madrid. Roberto Carlos, o balón para Mijatovic. E o despexe de Sergio, oportunísimo. A réplica para Barcelona. Atención a Ronaldo con campo por diante. Non puido desbordar a Panucci. E despois o balón é para Seedorf. Zucker. Tocou Sergi. Outra vez Zucker. Hai saque de banda a prol do Barcelona. Vibra o Camp Nou cada vez que Ronaldo colle unha pelota con campo por diante para facer unha das súas características galopadas. O público sempre expectante ante a xenialidade do brasileiro. Pero nesta ocasión defendeu perfectamente Panucci. De la Peña con Ferrer. Luis Enrique. Continúa Luis Enrique, envía atrás. De la Peña. Sergi. Combinaba con Figo, pero cortó Panucci. Ahí está Víctor. Hay falta. Falta de Víctor a Sergi. Os 13 minutos e medio da primeira metade. Seguimos co empate a 0 inicial no Camp Nou. Aí está Popescu recibindo as consignas de Bobby Robson e xa se prepara o cambio no equipo local. Marcharase Giovanni. Entrará Popescu cando saca de la Peña. E desvía Fernando Hierro. Toca Sergi. Agora Zucker. A pelota para Raúl. Continúa Raúl. Está rápido Sergi. Elevou a pelota. Ferrer con Nadal. Ahí está Giovanni. Segue o brasileiro. De la Peña. Ferrer. O balón para Luis Enrique. Luis Enrique con Giovanni. Si ten problemas Giovanni. Envía Luis Enrique. Despexe de Panucci. Control a cargo de Nadal. Ferrer. Nadal novamente. Como decía anteriormente, tremendas precaucións defensivas dos dos equipos. A liña de 4 defensas nos dos equipos prácticamente estática. Nin sequera Sergi se está permitindo alegrías ofensivas, igual que Roberto Carlos. Ferrer, Abelardo, Nadal e Sergi no Barcelona. Panucci, Hierro al corte, Roberto Carlos no Madrid están sempre situados no seu terreo de xogo. Nestes 15 minutos e medio que levamos, apenas se rebasaron a liña do medio campo. Prodúcese agora o cambio, márchase Giovanni. Mancado despois daquela acción con Roberto Carlos. Entrará Popescu no Fútbol Club Barcelona. Nos chegaron ao minuto 16. Bueno, pois o Barcelona perde un home de características eminentemente ofensivas, un home creativo como é Giovanni, por outro de máis traballo, de máis combatividade defensiva como é Popescu. Xogou Guardiola para Ronaldo. Segue Ronaldo, ten posibilidade de remate, tira Ronaldo. E balón á esquerda de Ilner.
Rematou Ronaldo, ligeiramente desviado da portería do Real Madrid. O máximo goleador actual da Liga, con 31 tantos. Na repetición aguantou ben Alcorta e o remate do brasileiro que foi desviado. Dicía ten 31 goles Ronaldo, levalle 6 ao segundo clasificado, que é Alfonso, con 25. Logo con 21 están Zúquer e Rivaldo. Aí teñen unha vez máis a repetición dese lanzamento. Agora o balón para Ilner, sen ninguna dificultade para o guardameta do Madrid. Dos minutos que levamos hai que destacar sobre todo a pouca entrada en xogo de homes clave nos dos equipos, como son Guardiola e Raúl, que están mantendo unha pugna máis que nada defensiva nas súas demarcacións. Raúl está case máis preocupado de tapar a distribución de xogo de Guardiola, co apoio de Fernando Redondo, que de participar nas accións ofensivas. Ainda que neste caso trata de chegar o balón de Alcorta, e anticipouse Ferrer. Mal o pase de Nadal. Redondo protexeu a pelota. E hai saque para o Real Madrid. Imos chegar ao minuto 18 da primeira metade. Seguimos co empate a 0. A esta xogada anterior, co remate de Ronaldo sen consecuencias. Enviou Roberto Carlos para Zúquer. Outra vez Roberto Carlos. Zúquer novamente. Envía para Redondo. Redondo combinaba con Raúl. Foise demasiado forte ese control a Raúl. E recolleu Vítor Baía. Lembren que o Barcelona aquí na casa leva un espléndido rendemento. Leva 45 puntos, gañou 14 partidos, empatou 3, só perdeu aquí co Hércules. Mentres o Madrid fora tamén leva un sensacional balanzo, con 10 partidos gañados, 7 empatados, só unha derrota do Rayo Vallecano. Pelota para Figo, proximidades da área do Madrid. Sergi enviaba atrás, cortou Redondo. Figo, hai falta de Panucci. Falta de Panucci a Figo. Falta moi perigosa no vértice dereito da área do Madrid. E baixan a defender todos os homes de Capello. Suben a un posible remate Popescu, Abelardo, Luis Enrique e Ronaldo. Están todos os xogadores do Madrid dentro da súa área. O lanzamento para Guardiola. Minuto 19 da primeira metade. Guardiola envía atrás. Nadal. Non chegou Nadal porque se anticipa Roberto Carlos, aínda que en falta. E agora as protestas dos homes do Barcelona pola nova acción de Roberto Carlos. Estánlle pedindo a amoestación para Roberto Carlos, os xogadores do Barcelona, a Rodríguez Martel, que veremos como se comporta diante da tremenda presión a que seguramente está sometido dentro e fora do terreo de xogo. Está Nadal caído no chan, doéndose da acción. O Barcelona tentou unha xogada similar a que lle valera un dos goles aquí no partido de Copa contra o Madrid. Daquela marcara Nadal, aínda que con gran fortuna, porque o balón petara nun home do Madrid. Creo que foron Fernando Hierro daquela. E foi unha acción bastante similar, cando todos agardaban o centro de Guardiola. Aí teñen a falta anterior de Panucci a Figo. Bueno, Rodríguez Martel acaba de amoestar a Roberto Carlos. Amoestou a Roberto Carlos despois da polémica que xurdiu tras a falta de Roberto Carlos a Nadal. E vaise Nadal, tal e como pasara anteriormente con Giovanni, fora do terreo de xogo para ser atendido. Bueno, pois
O cartón amarelo foi para Roberto Carlos. Perderase o partido da vindeira xornada da número 38, cando o Real Madrid recibirá no Bernabéu o Valladolid. É o 10º cartón amarelo que recibe Roberto Carlos. Por tanto, partido de suspensión, aínda que despois haberá que agardar os posibles recursos e apelacións do Madrid. Atención á falta. Opción boa para o Barcelona. Nunha posición moi centrada cara a portería de Bodo Illner. Vai tocar Guardiola. Están máis atrás de la Peña e Popescu. Estánse adiantando os homes do Madrid. Atención a Guardiola. Toca para de la Peña, lanza de la Peña. E o balón petou en Hierro, que foi o primeiro home do Madrid en chegar a interceptar. Rebasamos en algúns segundos o minuto 22. Segue o 0-0 no Camp Nou. Toda a emoción, toda a intensidade dun partido e prácticamente dunha liga no encontro que lles transmite a Televisión de Galicia desde o Camp Nou. A xornada 37. Prepárase Risto Stoichkov no Fútbol Club Barcelona. Continúa Nadal fora do terreo de xogo. Baixou Popescu a posición de defensa libre. En sustitución do mallorquín. Atención a Luis Figo. Ten a esquerda Sergi. Que ben cortou Fernando Hierro. Providencial o corte de Hierro a ese balón que chegaba a Sergi en excelente posición. Aí está Nadal cunha espectacular vendaxe e vai haber cambio. Non vai seguir Miguel Ángel Nadal. Xa está preparada a cartulina co dorsal de Stoichkov. E segundo cambio no Barcelona cando levamos pouco máis de 23 minutos da primeira metade. Márchase Nadal, entra Stoichkov. Os 23 minutos e medio. Atronadora ovación para o búlgaro cando accede ao Camp Nou. Xoga Ferrer con Ronaldo. Trata de irse de Roberto Carlos. Tocou Roberto Carlos, o balón é para Raúl. Deu en Ferrer, saque de banda para o Real Madrid. Bueno, pois as complicacións para ese home, para Robson, que en poucos minutos tivo que facer cambios respecto á estrategia inicial. Vaya broncas para Roberto Carlos cada vez que toca a pelota. Por ser a pouca animadversión contra el no Camp Nou, polas declaracións aquelas, agora protagonista nas entradas a Giovanni e a Nadal. Hierro perdeu diante de Guardiola. Xoga Guardiola con Figo. O pase para Ronaldo, cortou Alcorta, entretívose Roberto Carlos. Hai falta. Hai falta favorable ao Madrid. Falta sobre Roberto Carlos. Aí está a xogada repetida, falta de Luis Enrique. O brasileiro estaba moi preto da xogada Rodríguez Martel. Cando atención ao ataque do Madrid. Era Zucker o que tiña unha excelente ocasión. Estivo rapidísimo Popescu. Bueno, Stoichkov situouse no ataque do Barcelona á esquerda. Está prácticamente como extremo esquerdo. Figo pasouse á banda dereita e mantense Ronaldo como dianteiro centro. Mentres que Popescu xa está situado claramente na posición que tiña anteriormente Nadal. Está no centro da defensa acompañando a Abelardo. E Luis Enrique, que comezara o partido situado á dereita do ataque, agora ocupa unha das prazas no centro do campo. Xoga Redondo. Evitou ben a Stoichkov. Continúa Redondo. Cae Stoichkov na pugna co argentino, co hispano-argentino. E hai finalmente córner a prol do Madrid. Está Stoichkov tendido no terreo de xogo. No choque con Redondo.
Xa se levantou o búlgaro, veremos. No, Rodríguez Martel non estima nada. Hai saque desde a esquina para o Real Madrid. Vai no efectuar Roberto Carlos. E que bronca para o brasileiro no Camp Nou. Impresionante o abucheo que está recibindo Roberto Carlos cando se dispón a efectuar ese córner. Non o fai porque acaban de caerlle obxetos nesa situación. E o clamor xeral dos futbolistas do Barcelona a Rodríguez Martel pola actitude de Roberto Carlos. A verdade é que lle caeron varios obxetos moi preto ao brasileiro. Este negocia a efectuar o saque desde a esquina. É tremendo o abucheo para Roberto Carlos. Está Sanchís quentando na banda por parte do Real Madrid. Se vai enviar desde a esquina Roberto Carlos. Fixo o saque Roberto Carlos. Sae Vítor Bahía e despexa a pelota Seedorf para Roberto Carlos. Aí fora xo do brasileiro. Imos chegar ao minuto 28 da primeira metade. Barcelona 0, Real Madrid 0. Aí está a xogada anterior na que caeu Stoichkov. Veremos o que pasa entre os dous xogadores. Primeiro evita Popescu. Bueno, nada, non pasa absolutamente nada. Stoichkov exaxera totalmente a nota, a caída nese caso. Balón para Figo. Con él está Roberto Carlos. Segue Figo. Non puido desbordar a Roberto Carlos e cometeu falta Luis Figo. Vai sacar Fernando Hierro para o Real Madrid. Está o ambiente no Camp Nou tremendamente tenso, caldeado co protagonismo para Roberto Carlos. Nos últimos minutos a xente está máis pendiente das cuestións extradeportivas que do partido en sí. Xoga Sergi de la Peña. Abelardo. Recibe Ferrer. Ferrer para Figo. Enviou sen precisión o lateral do Barcelona. E hai saque para o Real Madrid. Roberto Carlos. Envía para Mijatovic. Perseguido por Abelardo. Hai saque de banda do favorável ao Barcelona. Guardiola. De la Peña. Sergi. Sergi combina con Luis Enrique. Chega Panucci. Envía a córner. Saque para o Fútbol Club de Barcelona. O lanzamento de la Peña. E suben Popescu e Abelardo a un posible remate. De la Peña en curto para Stoichkov. Envía Stoichkov. Non atopou a ningún compañeiro, pero evita que o balón saia pola liña lateral. Sergi. Guardiola. De la Peña. Con Ferrer. Apuros para Ferrer. Envía para Sergi. O corte de Raúl. E balón fora. Xa se cumpliu a media hora da primeira parte. 30 minutos e medio. No Camp Nou, Barcelona 0, Real Madrid 0. En xogo prácticamente o título ligueiro. Se hoxe o Real Madrid non perde aquí, deixaría case sentenciada a competición. 96-97. De la Peña. Luis Enrique para De la Peña. Sergi. O partido segue desenvolvéndose como empezou, despois de 31 minutos de xogo, con moitísima disciplina táctica defensiva dos dous equipos, especialmente. Hai moitísima preocupación por
por guardar a meta propia, máis que de buscar a contraria. E os dous equipos buscando, sobre todo, non cometer erros, sen arriscar. O córner favorable ao Barcelona. Vai a enviar Stoichkov. Desviou Zucker en principio. O balón chega a Guardiola. Stoichkov. Corta Zucker. Outra vez a caída do búlgaro. Indica falta Rodríguez Martel. E vai haber amoestación para Zucker. Ten o cartón amarelo na mão Rodríguez Martel. E vai amoestar o xogador croata do Real Madrid. Cartón amarelo para Zucker. E o segundo xogador amoestado no Real Madrid. Antes viu o cartón Roberto Carlos. Bueno, xa viron a acción. Despexa Fernando Hierro. Chega Mijatovic. Anticípase Sergi, que non se complica. E manda directamente fora. Os 32 minutos e medio. Lembren, o Barcelona xa tivo que facer 2 cambios. Marcháronse Giovanni e Nadal por lesión. Entraron Popescu, minuto 16, e Stoichkov no minuto 23. Manda Roberto Carlos. Controla Guardiola. Guardiola para Ronaldo. Con el Hierro. Que ben lle está aguantando a Ronaldo a defensa do Real Madrid. Están controlando perfectamente a situación, tanto Alcorta como Hierro, cada vez que controla Ronaldo. E se non chega Panucci en axudas. Están defendendo perfectamente o brasileiro. O balón é para Ferrer. Combinou con Figo. Luis Enrique. Perdeu diante de Redondo. Non chega Raúl. O balón é para Barcelona, que xoga por medio de Sergi. Guardiola. Luis Enrique. Con Ferrer. Ahí está Figo. Figo con De la Peña. Sergi. Stoichkov. Otra vez Sergi. A pelota para De la Peña. Guardiola. Envía Guardiola ao medio. Corta Fernando Hierro. Como sempre, un prodixio de colocación o capitán madridista. Figo. Con Luis Enrique. Caída de Figo. Houbo obstrucción clara de Fernando Redondo. E indicou a falta Rodríguez Martel. Que todo hai que dicirlo, está controlando perfectamente a situación, o partido. E aí está a falta de Redondo sobre Luis Figo. Imos chegar ao minuto 35 da primeira parte. Mantense o 0-0 inicial. De novo situados en busca dun remate Popescu e Abelardo. Lanzou Stoichkov á esquerda da meta de Bodo Illner. Risto Stoichkov, un xogador que non está tendo moitos partidos como titular na presente temporada, pero é moi querido pola afección do Fútbol Club Barcelona. Leva conseguidos 5 goles o xogador búlgaro, pero tan só xogou un partido completo no que levamos de liga. Volve a carga en ataque o Barcelona. Despexa Panucci o centro de Figo. Redondo para Roberto Carlos. Aí xoga agora Davor Zucker. Envía en profundidade para Mijatovic. Non chegou Mijatovic. E faino Sergi. De la Peña. Popescu. Sergi. Stoichkov. Perdeu Barcelona. O balón para Víctor. Hai falta de Stoichkov a Víctor. Bueno, o máis curioso do partido é constatar como homes de clarísima vocación ofensiva, homes creativos, casos de la Peña, de Raúl, de Guardiola, de Redondo, como están traballando defensivamente. Atención ao ataque do Madrid. Trataba de culminar Raúl
despexou Sergi. A córner, saque para o Real Madrid. Dicía, hai unha gran tendencia a defender, mesmo en homes de creatividade contrastada. Esa é a pelexa entre Guardiola e Raúl, solventada posteriormente por Sergi enviando a córner. Vai sacar de novo Roberto Carlos. Envía o brasileiro en curto. Víctor. Cortou inicialmente Luis Enrique. O balón para Redondo. Seedorf. Xoga Raúl. Envía o centro Raúl. Corta Popescu. Os problemas para Abelardo, que logró enviar o pase a Guardiola. Guardiola con Ronaldo. Desvía Alcorta. Guardiola. Balón para Hierro. Control do defensa do Real Madrid. Para Panucci. No, Víctor. Envía Víctor cara a Mijatovic. Non chegou Montenegrino. Balón por la línea de fondo. Hai saque de porta para o Barcelona. 37 minutos e medio. Estamos a pouco máis de 7 minutos para o remate do primeiro tempo. Seguramente descontará 2 ou 3 minutos ben Rodríguez Martel polas interrupcións. Tras as lesións de Giovanni e de Miguel Ángel Nadal. O balón para Ferrer. Trata de combinar con Figo. O despexe de Fernando Hierro. O balón chega para Vítor Baía. Popescu. Popescu con Figo. Este para Ferrer. Pero observen que ben situado está defensivamente o Real Madrid. É un aspecto que hai que salientar no equipo de Fabio Capello. O Barcelona hoxe está tendo grandes dificultades para rebasar ese excelente dispositivo defensivo do conxunto branco, no que todos están sacrificando o brillo individual polo labor de equipo. Vai lanzar Guardiola. O saque do capitán do Barcelona. E o despexe a cargo de Alcorta. Pelota para Roberto Carlos. Corta Figo. Toca Roberto Carlos. Recibe Guardiola. O centro de Guardiola. Corta Fernando Hierro. Chega Figo. Dentro da área. Envía Figo. Rebote. Atención a Abelardo. Salvou Ilner. Acaba de salvar Ilner o Real Madrid. Pero segue o acoso do Barcelona. Luis Enrique. Dentro da área. E aí está oportunísimo o centrocampista Víctor. Que ben salvou Ilner. O remate de Abelardo, a mellor ocasión do partido aos 39 minutos deste primeiro tempo. A pelota para Sergi. Cortou Hierro unha vez máis. Víctor con Seedorf. Redondo. O balón chega a Zucker. De novo Redondo. Panucci. Panucci con Mijatovic, corta Sergi. Saque de banda para o Madrid. Aí teñen a repetición da xogada anterior. O remate de Abelardo que salva Bodo Illner cubrindo perfectamente a portería. Cando hai agora córner a prol do conxunto visitante. 40 minutos do primeiro tempo. 0-0 no Camp Nou. Un resultado que polo de agora é moi favorable ao Real Madrid. Esa é a reacción no banquiño do Barcelona tras a ocasión anterior de Abelardo. Outra vez o córner para Roberto Carlos e repítese a historia de sempre. Cada vez que o brasileiro vai lanzar os silbidos xerais no Camp Nou. Saca Roberto Carlos, sae Vítor Baía. O balón para Vítor. E Vítor Baía a córner. Espléndido remate de Víctor. Espléndida tamén a intervención de Vítor Baía. A mellor oportunidade para o Madrid no que levamos da primeira metade. Aí está a repetición, que ven a volea de Víctor. E axilísimo o gardameta portugués do Barcelona. O saque de novo para Roberto Carlos. Enviou en curto para Víctor. Roberto Carlos envía o centro. E o corte de Ferrer. Roberto Carlos. E saca o balón Popescu. Seedorf.
Vai recibir Davor Zucker. Non rebasou a Ferrer. Hai saque de banda para o Madrid. Cando imos chegar ao minuto 41 e medio. Aí está a repetición da xogada anterior. Que ben empalma Víctor. E como responde Vítor Baía. Saque de banda para Roberto Carlos. Zucker. Envía o brasileiro Raso. Tocou Raúl. Non chegou Sedor. A pelota para Iván de la Peña. Non cortou Alcorta. Recibe Ronaldo que encara a Hierro. Sensacional o corte de Fernando Hierro. Pero volve a recoller Ronaldo. De la Peña. Apóyase en Figo. Continúa Figo. Aplica lei da vantaxe. Rodríguez Martel. Falta. Falta de Alcorta a Iván de la Peña. Falta perigosísima no semicírculo frontal da área. Aí está a xogada. Como se metía Figo. Aplica lei da vantaxe Rodríguez Martel. E a falta de Alcorta a Iván de la Peña. Atención ao lanzamento de Iván de la Peña. Ocasión para Barcelona. De la Peña. Balón a Barreira. Figo. E balón fora. Rematou fora Luis Figo. A esquerda da portería de Bodo Illner. Está mancado, tendido no chan Ronaldo. Estaba todo o equipo do Madrid metido dentro da súa área. O lanzamento petou en Raúl. E despois non pode concretar Luis Figo, que mandou moi desviado. Estamos chegando ao minuto 43 e medio da primeira parte. Todo segue igual no Camp Nou, con empate a 0 goles. Lembren, hai dous xogadores amoestados no equipo visitante, Roberto Carlos e Zucker. Ningún no Barcelona. Xa dous cambios efectuados polo equipo local. Entrara Popescu por Giovanni e Stoikov por Nadal. A Robson quedan lleno banquiño, o gardameta Busquets, Amor e Pichi. Mentres Fabio Capello aínda non fixo ningún troco e ten a Cañizares, a Chendo, a Sanchís, a Mavisca e a C. Roberto. Imagino que cando Sanchís estivo quentando no lateral do terreo de xogo foi en previsión dunha posible sustitución de Roberto Carlos. O brasileiro tiña xa cartón amarelo. Estaba sendo abroncado prácticamente por todo o Camp Nou cada vez que tocaba a pelota. Pero polo de agora está aguantando moi ben a presión o lateral brasileiro do Real Madrid. Xa se puxo a pelota en xogo. Aí está Panucci. Manda para Mijatovic, posición correcta. Sae Vítor Baía. E desvía a acción de gol de Mijatovic. Toca de la Peña, non chega Redondo. Luis Enrique, Ferrer. Rapidísimo Roberto Carlos. Hai falta de Figo. Falta de Figo e vai haber cartón amarelo. Amoestación para o portugués, para Luis Figo. Para la falta Roberto Carlos. Aí está a xogada anterior, envío de Panucci para Mijatovic. Non fixo un bo control o montenegrino porque de conseguilo estaba nunha situación privilexiada para marcar. Evitou no Vítor Baía. Fernando Hierro, estamos en tempo de desconto. Tempo engadido por Rodríguez Martel. Rebasamos o minuto 45. Alcorta para Zucker. A chegada de Redondo. E o remate de Fernando Redondo á esquerda de Vítor Baía. Acaba de incorporarse de novo ao terreo de xogo Ronaldo. Estaba sendo atendido fora do campo. E aí está a repetición do lanzamento de Redondo, que non tivo consecuencias. E as lamentacións de Vítor Baía, que agora está restablecido. Era o que lle faltaba xa o Barcelona. Robson se lesiona o gardameta, xa esgotaría as súas posibilidades de cambio. Vou facelo terceiro. Hai falta a prol do conxunto catalán. Pasan algúns segundos do minuto 46.
E segue o 0-0 no Camp Nou. Vai lanzar Iván de la Peña. O centro moi pechado. Desviou Ilner. A pelota para Roberto Carlos. Redondo. Redondo combina con Zucker. Atención ao contragolpe do Madrid. Seedorf. Hai 5 xogadores en ataque do equipo de Capello. Interceptou Sergi. Balón para Stoikov. Luis Enrique. Fernando Hierro. Recupera o control o Barcelona. Guardiola. Luis Figo. Encarando a Roberto Carlos, métese Figo, caída de Figo, penalti. Indica penalti Rodríguez Martel. A caída de Luis Figo diante de Roberto Carlos e aos 47 minutos da primeira parte a opción para o Fútbol Club Barcelona de adiantarse no marcador. A ver se observamos a repetición. Roberto Carlos fai xestos ostensibles de que non é penalti. Todo o contrario que os homes do Barcelona. Aí teñen acción repetida. Seguramente, como en todas as situacións, opcións para... opinións para todos os gustos. Sí, parece que hai derrubo de Roberto Carlos a Figo. Sí, penalti. Parece penalti a tenor das imaxes, das repeticións. E atención, porque o Barcelona pode poñerse por diante. Xa sen tempo de reacción para o Madrid, porque chegará ao final da primeira parte. Aí está, unha vez máis, a repetición. O lanzamento a cargo de Ronaldo. Ronaldo, o lanzamento do penalti. Baixo os paus, Bodo Illner. Oportunidade para o Barcelona de situarse con un 0 ao seu favor. Aí vai Ronaldo. Lanza o brasileiro para Illner. Atención ao rebote e gol. Marcou Ronaldo. O recoller Luis Figo. O rexeite de Bodo Illner. Estalle reclamando Bodo Illner a Rodríguez Martel unha posible posición irregular de Figo. Posición dentro da área, de que entrou dentro da área antirregulamentadamente, pero estivo oportunísimo, non estivo atenta a defensa do Madrid e chega o primeiro gol do partido, o 1-0 a prol do conxunto do Fútbol Club Barcelona. Mentres viamos a reacción emocionada da nai de Ronaldo no Camp Nou. Observen como rexeita Illner, despois chega Figo, que envía para que Ronaldo marque o primeiro tanto. A esta acción repetida e os 48 minutos da primeira metade. Chegou o 1-0. Final deste primeiro período. Gaño Barcelona por 1-0. Marcou Ronaldo despois de fallar un penalti tras o envío de Figo. Despedimos momentáneamente a conexión, volvemos nuns minutos desde o Camp Nou. Barcelona e Real Madrid cumpren 75 anos de vida en común. Unhas bodas de platino nas que ambos seguen condenados a enfrontar. Hai un cambio no Real Madrid, observamos a presencia de Amavisca no terreo de xogo. Falta Víctor para esta segunda metade nas filas, nas ringleiras do Real Madrid, que vai xogar a dereita das súas imaxes nesta segunda metade que acaba de comenzar no Camp Nou. Vai vencendo Barcelona por 1-0, agora mesmo a Liga non igualada, porque o Real Madrid, aínda que perdoxe aquí, vai ter unha diferencia importante de 5 puntos. E o Barcelona, ademais, ten que buscar polo menos a equilibrar o gol average particular, porque o Madrid gañara 2-0 no partido da primeira volta. O balón controlou agora Roberto Carlos. Xoga Raúl. Raúl para Roberto Carlos, que penetra ben pola esquerda. Saca o centro para Vítor Baía. O Barcelona fixo 2 trocos na primeira metade. Marcháronse Giovanni e Nadal lesionados. Entraron Popescu e Stoikov, que estaban inicialmente no banquiño.
O balón para Seedorf. Seguramente nesta segunda metade vai cambiar o partido respecto á primeira, aínda que nas mesmas liñas, é dicir, a iniciativa quizáis do Madrid e o Barcelona buscando máis o contragolpe. A pelota para De la Peña, manda cara a Luis Enrique, sae Hierro, cortou a acción ofensiva do Barcelona. E pelota para Roberto Carlos. Que partido está facendo Fernando Hierro. Aí está Mijatovic, pugnando con Popescu, métese Mijatovic, sae o paso Ferrer, caída de Mijatovic, falta. Falta indicada por Rodríguez Martel a favor do Real Madrid, que inicia este segundo tempo con máis afán ofensivo. Aí está a acción de Hierro sobre Luis Enrique. E posteriormente a falta de Ferrer a Mijatovic. A acción moi perigosa para a portería de Vítor Bahía. Os 2 minutos do segundo tempo. Vai lanzar Fernando Hierro. E agora están todos os xogadores do Barcelona dentro da súa área defendendo. E ata 6 atacantes do Madrid. Atención a Hierro. O balón atrás para Alcorta. Rematou Alcorta, petou en Sergi. E hai córner. O primeiro para o Madrid nesta segunda metade. Non rematou con moita potencia Alcorta, pero o balón deu en Sergi. Hai saque de esquina. E volven a caer todo tipo de obxetos sobre Roberto Carlos nesa esquina. Aí hai un amplo sector de seguidores radicais do Barcelona, dos coñecidos dos boixos nois. E a policía ten que tomar posición. Sacou Roberto Carlos a Mavisca. O balón para Guardiola. Saque de banda para o Madrid. Enviará Panucci. Panucci con Amavisca. Tocou Sergi. O balón chega a Ronaldo. E hai falta. A falta de Alcorta a Ronaldo, indicada por Rodríguez Martel. Lembren, hai 3 xogadores amonestados, un no Barcelona, Luis Figo, e 2 no Real Madrid, Roberto Carlos e Davor Suker. Roberto Carlos non poderá xogar o partido da vindeira semana contra o Valladolid no Santiago Bernabéu. Recibe Bodo Hilder. A pelota para Hierro. Xa observamos, o Barcelona está agora aguantando, esperando atrás o Madrid, que leva máis a iniciativa do partido. Alcorta, balón en profundidade, Mijatovic, posición correcta, remata Mijatovic, fora. A pelota dereita da portería de Vítor Bahía. E as protestas xerais dos xogadores do Barcelona contra o asistente de Rodríguez Martel, que está situado á dereita segundo ataque ao Madrid. A esta xogada repetida, pois non hai fora de xogo. Non hai fora de xogo. Ferrer evita a posición antirregulamentada de Mijatovic. Que rápido está Mijatovic. Era difícil rematar antes da chegada de Bahía e de Popescu. Fixo Mijatovic, pero a poucos centímetros da meta local. Aí teñen a Blanc, un xogador francés que está lesionado, non puido entrar na convocatoria deste partido. E Fernando Couto, que quedou descartado por Robson. O balón para Sergi. Luis Enrique, De la Peña. A xogada de ataque do Barcelona, Luis Enrique pugnando con Panucci. Leva ben a pelota o italiano e hai falta despois de Luis Enrique sobre o propio Panucci. A ver se hai repetición da xogada. Pode ser unha carga perfectamente legal de Panucci co ombreiro. No, pois si parece falta de Panucci a Luis Enrique, un manotazo. Pero despois cometeu a falta Luis Enrique, pitou na Rodríguez Martel. Sacou o Real Madrid, estamos chegando ao minuto 6 da segunda parte. Barcelona 1, Real Madrid 0. Toda a emoción da Liga, do campeonato no partido quizáis máis importante dos que quedan neste remate de campeonato para o título. Ainda que lembren, o Madrid ainda ten diante de sí compromisos trascendentais. Ten que
visita o estadio de San Mamés fronte ao Athletic de Bilbao. Rematará a Liga en Balaídos fronte ao Celta. E na casa ten que recibir o Atlético de Madrid. E o Barcelona ten que recibir ainda aquí no Camp Nou o Betis e o Deportivo. Hai falta sobre Sedor. Saque para o Real Madrid. O balón que está colocando Roberto Carlos, pois a distancia é considerable desde esa posición a portería de Vítor Baía, pero o lanzamento de Roberto Carlos é potentísimo en calquera situación. Envía Roberto Carlos o balón a barreira, volve o brasileiro, tira, é moi desviado á dereita de Vítor Baía. E reprodúcese o abucheo xeral no Camp Nou contra o futbolista brasileiro, que está tendo que soportar un auténtico calvario nesta visita a Barcelona. Aí viron no palco a Lorenzo Sanz, o presidente do Madrid, que ten a súa dereita o ministro de Industria, a Joan Piqué. Aí saque para o Barcelona, con reclamación de Stoichkov incluída, como soe ser habitual. Estálle pedindo cartón amarelo para Panucci. Non o estimou así Rodríguez Martel. Xoga Iván de la Peña. Sergi, hoxe o Madrid está taponando perfectamente a distribución de xogo de la Peña e de Guardiola. Nin Ronaldo no centro de ataque, nin Figo e Stoichkov polas bandas están sendo abastecidos de balóns como noutros partidos. O que pasa é que o Madrid tamén está bastante maniatado arriba. E Šuker e Mijatovic apenas se teñen opcións. Sobre todo o croata. Šuker está pasando bastante desapercibido en accións ofensivas no partido de hoxe. Vimos chegar ao minuto 8,5 da segunda parte. Segue vencendo Barcelona por 1-0. Pois xa observaron o xesto de Panucci con Stoichkov. Están tendo unha particular pelexa o italiano e o búlgaro, dos xogadores moi temperamentais. Esta repetición do que pasou. E reclamaba Panucci un agarrón de Stoichkov. Xa se sacou. E o envío de hierros en consecuencias para a portería de Vítor Baía. Aí ven unha vez máis a situación anterior, cando reclamaban falta os xogadores do Barcelona. Balón para Mavisca, desvía Belardo. Hai falta, pitou Rodríguez Martel. Vai haber amoestación. Veremos para que xogador do Barcelona. Para Stoichkov, que ten outra vez enfrontamento cos homes do Real Madrid. Creo que vai ser Stoichkov o xogador amoestado. El foi o que cometeu a falta anterior. O partido está moi tenso, hai moitísimos nervios. Sí, cartón amarelo para Stoichkov, que cometeu a falta anterior. Estaban os ánimos quentes de Stoichkov con Panucci. E xa sabemos como é o búlgaro, que salta a primeira cando lle reclamou a Rodríguez Martel esa acción de Roberto Carlos. E posteriormente foi Stoichkov o que cometeu unha falta que vai sacar agora o Real Madrid aos 10 minutos e medio. Bueno, pois Stoichkov estaba ameazado de suspensión, non poderá xogar o vindeiro partido. O partido que xogará o Barcelona en Balaídos fronte ao Celta o luns 19. Ferrer de la Peña tamén teñen advertencia de suspensión. Atención ao tiro de Roberto Carlos, que agora sí ten unha posición bastante mellor que a anterior, moito máis cercana á meta de Vítor Baía. Aí vai Roberto Carlos, lanzamento e balón á esquerda de Vítor Baía. Tocou na barreira lixeiramente
E o balón a poucos centímetros da meta do Fútbol Club Barcelona. Aí está a repetición. O balón dá en Abelardo. No, en Luis Enrique. E sae moi preto da portería de Vítor Baía. Saque desde a esquina para Roberto Carlos. Envío moi pechado. Despexa Ronaldo. E saque de banda para Madrid. Estánlle tirando de todo a Roberto Carlos cada vez que se aproxima ás bandas. Xogo brasileiro para Seedorf. Seedorf con Hierro. Hierro para Alcorta. Manda Alcorta cara a posición de Panucci. Roberto Carlos. Seedorf. Hay falta de Iván de la Peña. Sacará o Real Madrid os 12 minutos da segunda parte. Continúa vencendo Barcelona por 1-0. Seedorf. Alcorta. Alcorta para Raúl. Anticipase Vítor Baía. E despexa posteriormente Ferrer. O balón para Hierro. Chega Luis Enrique. Ronaldo non pudo controlar. E a cesión de Panucci para Bodo Illner. Illner chegou para Alcorta. Os apuros de Alcorta diante de Ronaldo. Pelota para Luis Enrique. Hai falta clara de Alcorta. E vai haber a amonestación. Falta moi clara de Alcorta. E ese Luis Enrique. Cartón amarelo para o defensa madridista. Terceira amonestación para xogadores do Real Madrid. Están amonestados Roberto Carlos, Zucker e agora Alcorta. Si é moi clara a acción de Alcorta sobre Luis Enrique. O saque para Barcelona vai no facer Stoichkov. Veremos se busca o centro ou lanza directamente. Non ten moito ángulo para lanzar sobre a portería de Illner. Fai o centro, pechado, cortou Seedorf. O balón para Mijatovic. Está completamente só no ataque do Madrid. Desvía Sergi. Recibe Zucker. Guardiola. E o balón para Bodo Illner. Imos chegar ao minuto 14 da segunda parte. 1-0 para Barcelona. Aí está Panucci. O centro para Zucker. Cortou Popescu. Agora Ferrer. De novo Zucker. Hai falta de Ferrer, segundo indica Rodríguez Martel. O colexiado canario está seguindo o xogo moi de preto. Está mostrando unha moi boa condición física. E sen grandes erros técnicos no que levamos de partido. Lanzamento para Roberto Carlos. Sacou a falta, Vítor Baía. E recolle a Mavisca. Envía atrás a Seedorf. Redondo. Máis atrás a Hierro. Alcorta. Seedorf. Segue o holandés. Non puido desbordar a Abelardo. E manda fora Sergi. Imos chegar ao minuto 15. O primeiro cuarto de hora da segunda metade. Gaña Barcelona por 1-0. Marcou Ronaldo no desconto da primeira parte. O balón petou en Stoichkov. Novo saque de banda para o Real Madrid. Envía Panucci cara a Raúl. Acosado por Guardiola. Segue Raúl. O recorte, defende moi ben Guardiola. E despexa despois o balón. Toca Alcorta. A Mavisca. De novo Alcorta. Hierro. Segue o capitán do Madrid. Apóyase en Redondo. Redondo para Mijatovic. Perseguido por Ferrer. Falta de Albert Ferrer. Ten máis tempo de posesión de pelota o Real Madrid. Leva máis o peso do partido. E o Barcelona está defendendo.
esa vantaxe que ten da primeira metade. Vimos a Ser Roberto que está quentando na banda cando lanzou Alcorta, moi desviado da meta de Vítor Baía. Vamos chegar ao minuto 16,5 da segunda parte. Barcelona 1, Real Madrid 0. Aí está a xogada repetida, o lanzamento final de Alcorta, que vai moi lonxe da meta do Fútbol Club Barcelona. Toca Luis Enrique, agora faino redondo para Hierro, cesión a Ilner. E manda o guardameta alemán a campo do Barcelona. Saltou Mijatovic, o balón chega a Popescu. Guardiola, acosado por Redondo, Popescu. Segue o romanés. Fuese a pelota. Saque lateral para o Real Madrid. Mandou Roberto Carlos para Zucker. Saque de banda para Barcelona. Ferrer con Popescu. Guardiola. Toca Redondo. Cada vez que controlan a pelota Guardiola ou de la Peña, aí aparecen Redondo ou Seedorf para tapar a creación de xogo do Barcelona. Guardiola. Sergi. Para de la Peña. Guardiola, Sergi. Trata de sair o Barcelona desa presión que fai o Real Madrid. O balón para Ronaldo. Pero recupera Fernando Redondo, que se enfronta agora con Ronaldo. Houve unha dura entrada de Ronaldo a Redondo. E respondeu posteriormente con violencia Redondo a Ronaldo. Pero a acción inicial foi de Ronaldo. Cartón amarelo. Cartón amarelo para Ronaldo. Creo que é unha decisión totalmente correcta de Rodríguez Martel, porque a primeira acción de Ronaldo a Redondo é moi dura. Sí, patada descarada de Ronaldo a Fernando Redondo. E cartón amarelo para o xogador brasileiro. Sacou xa o Real Madrid. Desvía Ferrer. Luis Enrique, Guardiola. Envía Guardiola para Ronaldo. Chega moi rápido Roberto Carlos. Evitou no Ronaldo. Cambia a situación Ronaldo. Envía Sergi. Ronaldo. E foi o balón pola liña de fondo. Haberá saque de portería para o Real Madrid. Bueno, pois polémica nesa xogada, porque é unha patada sen balón clara por detrás de Ronaldo a Redondo, que mesmo podría ser de cartón vermello. Aí está a xogada repetida deste último lance. Protexeu ben Roberto Carlos e non chegou Ronaldo. O balón para Vítor Baía. Próximos ao minuto 20 da segunda parte. Barcelona 1, Real Madrid 0. Segue mandando no marcador momentáneamente o Barcelona tras o gol de Ronaldo na primeira parte. Panucci con Ronaldo. Controla o xogador brasileiro. Non puido definir. E recolleu Bodo Illner. Roberto Carlos con Zucker. Roberto Carlos con Hierro. Raúl. Alcorta. Roberto Carlos. Alcorta nuevamente. Raúl. Corta Guardiola. E Luis Figo. Segue o portugués. Figo con De la Peña. Acosado por Seedorf. Continúa De la Peña. Caída ao borde da área. Non indica nada Rodríguez Martel. E balón para o Real Madrid. Xoga Davor Zucker. Roberto Carlos con Alcorta. Aí está Panucci. Panos brancos no Camp Nou por esa xogada
que non estimou como nada Rodríguez Martel cando lanza Mijatovic. E o balón a rentes do pau dereito de Vítor Bahía. A esta xogada anterior. Sí, clarísima falta de hierro a De la Peña. Non indicou Rodríguez Martel. É unha falta moi clara. Non apitou Rodríguez Martel e chegaron as protestas masivas no Camp Nou. E aí está a xogada posterior, co envío para Mijatovic. E o remate do montenegrino que se vai por moi pouco fora da portería do Fútbol Club Barcelona. Estamos chegando ao minuto 22 da segunda metade. E continúa toda a emoción, toda a intensidade do partido que lles transmite a Televisión de Galicia desde o Camp Nou. Pódese equilibrar máis que nunca a pugna entre Real Madrid e Barcelona, ou ben pódese sentenciar prácticamente a Liga no caso de puntuar o Real Madrid. Polo de agora vai salvando o compromiso Barcelona por 1-0. Ferrer para Luis Enrique. Figo. Figo enviou mal, cortou Raúl, pero despois estivo atento a Abelardo. De la Peña. O balón para Stoichkov. Stoichkov con Guardiola. A apertura de Guardiola para a chegada de Sergi polo lateral. Centra Sergi. Non chegou Ronaldo, Roberto Carlos. E despexe de Alcorta. Toca Guardiola para Figo. Insiste Barcelona, tira Figo. Para Ilner. Parou Bodo Ilner. Cando agora non evita Popescu que o balón saia pola liña lateral. Aí balón para o Real Madrid. Aí está o tiro anterior de Figo, que detén con seguridade Bodo Ilner. Saca o Real Madrid. 23 minutos e medio da segunda metade. Barcelona 1, Real Madrid 0. Seedorf. Cortou Ferrer. Tocou coa man, claramente. E non se decatou Rodríguez Martel. Luis Enrique para Ronaldo. Trata de chegar Stoichkov. Había falta anterior indicada por Rodríguez Martel. Pois é curioso, agora Rodríguez Martel non aplicou a lei da vantaxe. Indicou falta a favor do Barcelona. Aí está, falta de hierro a Ronaldo. Aí pitou xa Rodríguez Martel e non deixou continuar a acción entre Stoichkov e Bodo Ilner. Lanzamento para o Fútbol Club Barcelona. Están situados preto do balón Stoichkov e Guardiola. Vai Guardiola, sacou para a dereita para Figo. Centra Figo. E tocou Panucci, enviando a córner. Estaba Abelardo a punto de conseguir o remate. E desviou Panucci. Saque para Barcelona, para Iván de la Peña. Prepárase para entrar Ser Roberto no Real Madrid. E vaise marchar Davor Šuker. Aí vai o lanzamento do córner por parte de la Peña. Tocou Figo e despexou Roberto Carlos. O balón para Ferrer. Envía Ferrer a esquerda para de la Peña. Anticipouse Panucci, que mandou por la liña lateral. Prodúcese agora o cambio no Real Madrid. Márchase Šuker. Non tivose unha actuación moi afortunada Šuker. Pasou bastante desapercibido en ataque. Entra o brasileiro Ser Roberto. É o segundo cambio que fai Fabio Capello no Real Madrid. Aí está precisamente Ser Roberto. Perdeu o balón diante de Figo. E pelota para Ferrer. Guardiola. Chegamos ao minuto 26 do segundo tempo. Segue vencendo Barcelona por 1-0. Luis Enrique con Figo. Guardiola.
Desvía Roberto Carlos, el balón chega a Ferrer. Stoichkov. Agora sitúase claramente avanzado Raúl, acompañando a Mijatovic arriba. E o brasileiro Sé Roberto é o que ocupa a demarcación na banda esquerda, no centro do campo. Recibe o balón Sergi. O centro controlou no Panucci, que xoga para Mijatovic. Continúa Mijatovic. Hai falta de Luis Figo. Sacou xa o Real Madrid. Redondo. Alcorta. Roberto Carlos. Sé Roberto. É un home rapidísimo, ten un enorme reprise, pero desa banda é difícil de superar a outro home tamén rápido como é Ferrer. Hai córner para o Real Madrid. Enviará de novo Roberto Carlos. Hai 7 xogadores do Madrid en posicións de remate. Lanzou Roberto Carlos. Peinou Raúl e despois desvía Abelardo. Amavisca para o despexe de Popescu. Control de Hierro con dificultades. Hai falta de Figo. Esa é a pugna de Figo con Hierro, indicada como falta por Rodríguez Martel. Segue o acoso do Madrid. Roberto Carlos. Non chegou o balón a Redondo. E recupera o Barcelona. De la Peña con Ronaldo. Stoichkov. Ten a axuda de la Peña. O taconazo de Stoichkov para de la Peña. A esquerda está Sergi. De la Peña envía para Stoichkov. De novo de la Peña. Abelardo. E Popescu. Popescu para Ferrer. Luis Enrique. Luis Enrique a Popescu. Presiona de xeito asfixiante o Real Madrid. Os homes do Barcelona. Despexou Vítor Bahía. Toca Alcorta. E logo Stoichkov para Sergi. Continúa Sergi. Ronaldo. Figo. Anticipóse perfectamente Panucci a Ronaldo. Magnífico partido de italiano no Real Madrid. Atención a Raúl. Con el Ferrer. E sacou con moitos problemas Ferrer, pero evitou o avance de Raúl. Luis Enrique para Guardiola. Figo. Guardiola. Perseguido por Redondo. Abelardo. De la Peña. Hai falta de Alcorta. Falta de Alcorta, que estaba rogando case a Rodríguez Martel que non lle amosara o cartón amarelo, porque sería o segundo para o central do Real Madrid. Estamos a piques de chegar a media hora de partido na segunda metade. E segue a victoria do Barcelona momentáneamente por 1-0. Observen a xogada anterior de Ferrer, como retén o balón coa cabeza, pero non puido chegar Raúl. Xoga Stoichkov. De la Peña. Ronaldo con Alcorta. Desviou Alcorta. E xoga Redondo con Seedorf. Buscan o desmarque Mijatovic e Raúl. A carreira do montenegrino con Abelardo. Non puido controlar Mijatovic. E hai saque de portería para o Fútbol Club Barcelona. Prepárase Juan Antonio Pizzi no Fútbol Club Barcelona. Sería o terceiro e definitivo troco. Tamén sae Guillermo Amor. Son os dous homes que ten disponibles Robson, ademais do gardameta Busquets. Lanzou Vítor Bahía. Toca Hierro. Redondo con Panucci. Alcorta. Panucci. 31 minutos do segundo tempo.
Quedan 14 minutos, máis lo que desconte Rodríguez Martel para rematar o partido. Vai gañando Barcelona por 1-0. Decide o gol de Ronaldo na primeira metade. Cortou Popescu, o balón para Figo. Figo con Ser Roberto Carlos. E pelota para o Madrid. Hai falta de Ferrer a Ser Roberto. E vai haber amonestación para Ferrer. Amonestación para Ferrer, cartón amarelo. E Ferrer perderase o seguinte partido. O Celta-Barcelona da xornada 38. Catro amonestados no Barcelona. Ferrer, Figo, Ronaldo e Luis Enrique. E 3 no Madrid. Roberto Carlos, Zúquer e Alcorta. Vai sacar a falta Roberto Carlos. Fai o centro, pechado para Vítor Baía, que saca rápidamente para a penetración de Sergi. Anticipase Alcorta e manda fora. Saque lateral para o Fútbol Club de Barcelona. Guardiola con Abelardo, De la Peña, Luis Enrique. Perdeu diante de Redondo, hai falta a prol do Barcelona. Un Barcelona que imagino tamén ten que dosificar en certo xeito esforzos. O mércores ten esa importantísima final da Recopa co París Saint-Germain, pero o resultado de 1-0 sendo bastante favorable deixaríalle o gol, a verás, particular co Madrid desfavorable. É dicir, que gañando ese por 1-0 Barcelona aquí reduciría a 5 puntos a distancia, pero 5 puntos que realmente son 6, porque o Madrid mantería o gol a verás favorable tras o 2-0 do Santiago Bernabéu. Un dato moi importante a ter en conta de cara ao final de Liga. Sacou De la Peña, Guardiola, Figo. Guardiola. Continúa con pelota o capitán do Barcelona, De la Peña. Guardiola novamente. Stoichkov. Stoichkov para Ronaldo. Pero perdeu diante de Redondo. Seedorf. 34 minutos do segundo tempo. Barcelona 1, Real Madrid 0. Mijatovic con Roberto Carlos. Hierro. Hierro para Panucci. O envío en profundidade de Panucci. Corta Abelardo diante de Raúl. O balón para Sergi. Stoichkov con el Panucci. Hai falta do italiano. Sacou xa o Barcelona. De la Peña. Luis Enrique, De la Peña. A pelota para Guardiola. Stoichkov. Atrás con Sergi. Agora o Barcelona que aguanta e trata de termar na posesión da pelota, sen arriscar os pases. Stoichkov complica esa vida. Perde diante de Raúl. Toca Stoichkov, hai falta. Indica falta de Stoichkov Rodríguez Martel. Aí está a xogada anterior. Sí, hai falta de Stoichkov a Raúl, pero a complicación inicial foi do búlgaro que fixo unha penetración cara a súa propia portería. O lanzamento para Roberto Carlos. O Real Madrid está levando a iniciativa no partido, pero non chega con soltura, non chega con fluidez suficiente á área de Vítor Baía. Tivo opcións moi boas Mijatovic, tamén Roberto Carlos, pero seguimos con ese 1-0 que establecera Ronaldo no desconto do primeiro tempo.
Envía centro Roberto Carlos para Raúl. Mijatovic. Envía Mijatovic. Balón a rentes da portería de Vítor Bahía. Que ocasión acaba de perder Mijatovic de empatar o partido para o Real Madrid. Os 36 minutos da segunda metade. Aí está a repetición, como falla na saída Vítor Bahía, toca Ferrer. E trata de colocar Mijatovic, pero non preciso o suficiente e manda fora. A falta de entendemento entre Ferrer e Vítor Bahía estivo a piques de propiciar o empate. O balón é para Sergi. Logrou enviar para Luis Enrique. Atención ao contragolpe do Barcelona, de la Peña. Case na frontal, recibe Figo, fora de xogo. Hai fora de xogo de Luis Figo, segundo indicou o asistente de Rodríguez Martel. Fora de xogo de Figo. Non hai fora de xogo. Non hai fora de xogo. Alcorta e Panucci evitan esa situación de Figo. Erro do asistente de Rodríguez Martel. Xoga Hierro para Seedorf. Seedorf con Ser Roberto. Non vai chegar o brasileiro. Protexeu Figo. Balón para o Fútbol Club de Barcelona. Saque de portería a cargo de Vítor Bahía, que non se dá ninguna presa en enviar desde a súa área. Estamos chegando ao minuto 38. Os homes do Barcelona parecen conformarse co resultado, que lle daría unha dimensión moito máis equilibrada a pelexa final polo título, ainda que o Real Madrid vai, pase o que pase hoxe, vai seguir tendo unha posición privilexiada de cara a conseguir o título. Roberto Carlos con Alcorta. Alcorta para Seedorf. Envío fora Ferrer. Sacó rápidamente Seedorf para Roberto Carlos. Alcorta. Combinó con Redondo. Hierro. Alcorta. Roberto Carlos. Deixou para Ser Roberto. Ser Roberto atrás para Alcorta. Envío centro Alcorta. E o despexe de Abelardo. O contragolpe do Barcelona. Luis Enrique. Deixa para De la Peña. Cando ten espacios libres é temible Iván De la Peña. Stoikov dentro da área. Tira. Fora. Desviado da meta de Bodo Illner. Non tiña moito ángulo Stoikov. Optou por o lanzamento, pero lonxe. E esas accións ao contragolpe con ocos e metros libres para De la Peña levan un perigo tremendo sobre a portería rival. Aí está o envío de Stoikov. Desviado. 39 minutos e medio, segundo tempo. Segue vencendo Barcelona por 1-0. Ser Roberto con Roberto Carlos. Alcorta. Envía Alcorta para Mijatovic. Sae Vítor Bahía. Guardiola. Perdeu diante da Mavisca. Recuperou de novo Barcelona. Figo. De la Peña. De la Peña con Ronaldo. Stoikov. O tono físico dos dos equipos é xa bastante exiguo. Están moi mermados os dos conxuntos. Físicamente xa non manteñen o ritmo nin de lonxe da primeira parte. Redondo. Amavisca. Moi pouca aportación de Amavisca neste segundo tempo. Panucci envía o centro, sae Vítor Bahía e anticipase a Mijatovic. Non está tendo ideas en ataque o Real Madrid, non está chegando coa suficiente claridade, estáse limitando a eses centros de balóns onde ten vantaxe Vítor Bahía e a defensa,
que lidera Popescu. Sé Roberto para Seedorf. Xa ello paso Popescu. Continúa o holandés. Que precioso túnel que fixo Seedorf a Popescu. Enviou a córner Ferrer. Que boa acción individual de Seedorf. O caño a Popescu, pero salvou Ferrer a situación de gol. Aí está a repetición de como se vai Seedorf de Popescu. O lanzamento para Roberto Carlos, unha vez máis. 6 homes do Madrid buscando remate. Saca Roberto Carlos. Chegou Panucci e hai córner de novo. Saque para o Real Madrid, outra vez Roberto Carlos, á dereita da meta de Vítor Baía. E os propios xogadores do Barcelona dinlle ao público dese fondo que non lancen obxetos. Envía Roberto Carlos, raso, cortou Guardiola. De novo balón para o brasileiro. Centra coa dereita. Panucci non chega. Tocou Abelardo. No, saque de porta. Estima Rodríguez Martel que foi Panucci o último en tocar. 42 minutos e algúns segundos. Barcelona 1, Real Madrid 0. A piques de rematar o partido. E o Barcelona pode manter viva a Liga e viva a súa ilusión polo título. Mandou Vítor Baía. Corta Hierro. Trata de chegar Seedorf. Non o conseguiu. Balón para Barcelona. Barcelona que está aguantando claramente ese resultado de 1-0. Saque de novo para o Fútbol Club Barcelona. Envió Ferrer para Ronaldo. Con el Roberto Carlos. Observen a calma que se toma Ronaldo, levando o balón ao córner. Está pugnando con Roberto Carlos e con Sé Roberto. E o propio Ronaldo manda fora. Saque de portería para o Real Madrid. 43 minutos e medio da segunda parte. Xoga Fernando Hierro. Amavisca. Alcorta. Roberto Carlos. Recibe Seedorf. Balón atrás para Alcorta. Moitos problemas para o Real Madrid para rebasar a liña que forma no centro campo Barcelona. Envía Hierro. Parou Vítor Baía. Está moi limitado o Real Madrid de recursos para buscar o empate. Raúl está pasando prácticamente desapercibido no partido na segunda metade. Sobre todo desde que foi sustituído Súquer por Sé Roberto e Raúl pasou a ocupar un dos postos en ataque. Prácticamente non toca balón Raúl. E vaise producir o terceiro e definitivo cambio no Fútbol Club Barcelona. Marcharase Figo, entrará Pichi. Cando estamos chegando ao minuto 45 do segundo tempo. Vaise Luis Figo. Entra Juan Antonio Pichi. É curiosa a situación de Pichi nesta temporada. Leva xogados 30 partidos, co de hoxe 31, completos tan só 2. E foi sustituto. Entrou por compañeros en 27 ocasións coa de hoxe. Moi aplaudido Figo no Camp Nou cando se marcha. Entra Pichi. Cando rebasamos xa o minuto 45 deste segundo período. Hai saque de portería para o Real Madrid. As derradeiras opcións para o equipo de Fabio Capello de empatar o partido. Seedorf. Sé Roberto. O público xa reclama ahora no Camp Nou. Continúa o brasileiro, hai falta de Ferrer.
Saque para o Real Madrid. Suben o remate Hierro e Panucci. Dos homes que van magníficamente nos balóns aéreos. E vai lanzar Roberto Carlos. Todo Barcelona defendendo. Sacou o brasileiro. Recupera Seedorf. Pero corta posteriormente Guardiola. De la Peña en profundidade para Sergi. Sai Ilner. Qué malo envío de Ilner. Stoichkov. Envía Stoichkov. Corre Ilner. Recúa para atrás o guardameta alemán. Pero o envío de Stoichkov foise moi desviado da meta do Real Madrid. Pero o público premia a Stoichkov con enormes aplausos tras a súa acción. 46 minutos e medio. Segue vencendo Barcelona por 1-0. Guardiola para De la Peña. De la Peña con Luis Enrique. Anticípase Panucci. Ilner. E pelota para Roberto Carlos. Vai rematar o segundo partido da xornada. Lembren, o Valladolid xa venceu a Extremadura 4-0 pola tarde. En segunda división o Levante derrotou o Ourense por 2-1. Agora o Real Madrid pode sufrir a segunda derrota no que levamos de Liga. E polo mesmo resultado que a primeira, cando perderan Vallecas. Aí está Seedorf. Continúa Seedorf, toca Ferrer. E recupera o Barcelona. E final do partido, remata o partido. Gañou o Barcelona por 1-0. Gol de Ronaldo no desconto da primeira metade.